Bos días, rapazas e rapaces. Hoxe veño a falarvos dun dos temas máis complicados de explicar cando tratas de explicar o que é mezclar e masterizar, que é a compresión. Vale, o primeiro é explicar que é comprimir unha sinal de audio, vale? Básicamente restringir o seu rango dinámico para que sone máis compacto, máis comprimido. É moi difícil de entender, non sei que me estás comentando, non sei que é iso de comprimir. Fálame, Cristian. Vale, pois vamos a imaginar que ti, como xa comentei no tema de ecualización, todo ten que ver moito co espacio, a frecuencia, o sea, todo o sonido ten que ocupar un certo espacio. Entón, metedevos na mente, basicamente, que o son, X son, me da igual, a voz, por exemplo, é un obxecto. E a canción, digamos que ten cada un dos obxectos metidos nunha caixa de diferente tamaño. Moi ben, pois basicamente un compresor o que fai é que cando ti tes unha voz que ocupa moito máis espacio dinámico do que cabe na caixa, ti o que tes que tratar de facer co compresor é que quepa nesa caixa. Creo que se debería entender así. Aquí, por exemplo, temos o compresor de base de FL Studio. Este é un compresor unibanda, o sea, trata a toda a sinal que procesa da mesma maneira, da igual se é un grave, se é un medio ou se é un agudo, vale? Vedes seguramente, quizáis os puntos máis importantes son os threshold ou é o ratio, sobre todo o ratio. Este, por exemplo, é o multibanda que te trae o FL Studio de base. De aquí eu me quedaría basicamente con o ratio. Creo que isto é unha cousa que cada un ten que experimentar para poder comentar e entender bastante ben, vale? Pero basicamente o ratio indica canta frecuencia da que se lle envía pasa a través do compresor e canta se queda, canta se disminúe ou canto se aumenta, porque tamén se pode aumentar a través da compresión. Como xa vos dixen no tema da ecualización, unha das cousas máis importantes é que cada un dos sonidos, cada un dos instrumentos, incluída a voz, ocupen exactamente o espacio que necesitan ocupar. Nesto que é basicamente o Maximus, que é basicamente un compresor mezclado cun limitador e con un spacer, que xa explicaremos o que é eso, se ve bastante ben o procesamento de cada tipo de onda do espectro sonoro que se está utilizando na canción. Personalmente eu utilizo estos de Waves, os CLA, basicamente porque lle dan un toque analóxico e ademais eu manexei unha destas máquinas físicamente e é increíble. Podes darlle like, seguirme e ir a YouTube para ver os meus temas que están, por certo, moi mal comprimidos.